Que tal? Estamos a piques de comezar unha nova edición de Orixe e Calidade, a súa cita semanal coa actualidade do sector vitivinícola. No programa de hoxe visitaremos o campo e tamén lles daremos conta dos avances de Cambados na súa programación como Cidade Europea do Viño 2017. Así que xa saben, póñanse cómodos que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Como xa lles contábamos a semana pasada, as análises de solo e a poda témpera son algunhas das tarefas que podemos ir realizando para preparar o viñedo de cara á vindeira campaña. Se queren ver algunha demostración, non poden perder a seguinte reportaxe co técnico de campo, Alberto Barral. Agora no viñedo, agora mesmo nos encontraríamos xa con plena caída de folla, o que as plantas ainda non están en plena parada o que é vegetativa, pero non sei que xa está caíndo que é a folla. A verdade que, as temperaturas altas que estamos tendo estes días, pois un poquinho como este que proceso que se ralentizou un pouquiño, o normal xa en esta época que tuveramos un poquinho menos de folla que outros anos, non? Pero isto ven un poquinho debido ás boas temperaturas, as altas temperaturas que estamos tendo no mes de outubro, que estamos tendo que ahora en novembro. Entón, un poquinho isto como está influenciando, por un lado, como dicía, retrasa o que é a parada invernal, momento no que sería o ideal para facer os labores de poda, pero por un lado tamén é moi beneficioso para os viticultores que queren empezar a facer este tipo de tareas, porque que nós sempre recomendamos facelas con tempo seco e soleado, un poquinho para evitar estar facéndolle feridas o que as plantas en días de choiva, que sempre é máis posible que hai infección de fungos. Nós de forma xeneralizada, que estamos un pouquiño nestas primeiras parcelas que se están podando, pero sempre dicimos aos nosos viticultores que empecen por aquelas parcelas que teñan máis un exceso de vigor, que sean plantas máis vigorosas. Un pouquiño por qué? Porque, mentras que a planta conserva folla, pois sempre sigue almacenando enerxía, o que para o seguinte ano empezar a brotación. Entón, se temos algunha planta que ten moito vigor, que o que queremos facer é restarlle un pouquiño de, como dicimos, de forza, pois, unha das posibilidades que hai é esa, facer a poda cando aínda está acumulando estas reservas para o seguinte ano. Se un poquinho, vai a brotar con menos forza e, como dicimos, vai empallotar menos o que é a planta, incluso é posible que teña menos problemas de corremento de flor. A poda, os labores son os mesmos, aquí non hai variación ninguna. Hai un pouquiño eso, sobre todo se nos vamos a meter o que é en plantacións con exceso de vigor,
O único que temos que facer é adecuarnos a ese vigor que ten a planta. Como digo, nos viticultores, pois, bueno, que cada cepa pide o seu tipo de poda. Nos podemos, pois, bueno, un poquinho orientalos, por dicir, bueno, queremos que deixes unha guía, varias guías, que distribuyas dunha maneira concreta, pero, bueno, un poquinho despois o que a carga de semas, pois non lo vai a pedir ao que a propia cepa. O cada viticultor vai conocendo que as súas plantacións, as súas cepas, saben a carga que se deixou o ano pasado e o que hai que mirar é se esa carga foi adecuada. Se deixou unha carga moi baixa de semas, é dicir, poucas semas ou moi cortiñas, e os brotes que tuvo durante esta campaña foron brotes con moito vigor, que nos vamos a encontrar agora con brotes con moito calibre, que dicir o mellor que este ano que debía de deixar algunha xema máis ou que debía de deixar o que as varas un pouco máis largas. Se nos pasa o contrario, de que nos encontramos nunha plantación, de que as cepas, os brotes que lle deixamos, que moitas semas que fallaron, sin ter problemas de escoriose, por exemplo, e que os brotes que botaron que foron moi curtos, de moi pequeno calibre, pois o mellor unha das posibilidades que habría que facer aí, unha das podas que habría que facer, pois é unha poda máis corta, con menos semas. As outras tareas que xa estamos levando a cabo son o que a toma de mostras de solo. Nos os nosos viticultores sempre lle recomendamos cada 2-3 anos, 4 como moito, facer analíticas de solo un poquinho para ver como están. Se despois vamos ter que facer algún aporte, pois, bueno, ben xa de calizas, de materias orgánicas, de algún mineral en concreto, esa decisión que se tome sempre en base a un análisis. Entón, un pouquiño, pois, bueno, ahora estaríamos na época, unha vez que a planta consumeu pois, bueno, os nutrientes todos durante a campaña, ahora facemos un análisis de solo para ter os resultados entre finais de ano e principios do ano que ven. E, unha vez en base a ese análisis, pois, bueno, establecer xa un calendario coas posibles enmendas que habría que facerlle, sí, que hai que facerllas, porque, bueno, moitas veces nos encontrábamos, pois, bueno, viticultores que, bueno, que por calendario, por costumbre, pois, bueno, sempre botaban un tipo de mineral, un abonado orgánico, e o mellor realmente nin era necesario. Entón, bueno, nós o que recomendamos sempre, cada 2-3 anos, facer análisis de solo. Hai un poquinho tamén, se vimos de facerlle pois, grandes aportes nestes últimos anos, pois os análisis é mellor concentralos, pois cada 2 anos facelos. Se realmente nos encontramos con parcelas equilibradas nas que apenas hai que facerlle aportes ou simplemente uns pequenos aportes de mantemento, pois, bueno, poderíamos tirar hasta 4 anos sen problema ningún. Os análisis na nosa bodega, o que en Condes de Lavarei, nos vamos personalmente a collerlle o que os análisis de solos nos nosos viticultores. Un pouquiño porque, bueno, somos conocedores das parcelas e sabemos se son parcelas homoxéneas ou non. Por exemplo, no caso no que estamos agora mesmo, tratase unha parcela moi grande, unha parcela de 1 hectárea, mellor con 2 zonas moi diferenciadas. Entón, o ideal que sería coller mostraxes diferentes. Despois, unha vez que teño diferenciadas diferentes zonas, pois podemos coller mostras en 3-4 puntos diferentes. Estas mostras nos utilizamos, bueno, un sacamostras para collelos e un pouco a idea sería coller unha mostra dos 20-30 centímetros de profundidade, que é onde se poden encontrar a gran maior parte das raíces. Pues, bueno, o primeiro que temos que facer é identificar correctamente as mostras. Nos, pois, como se poden facer entre unhas 150 ou 200 mostras ao ano, pois, bueno, algo primordial é telas ben identificadas para que non haiga diferenzas. Pois, sobre todo, pois, eso, se dentro da mesma parcela pois, vamos a coller dúas mostras, telas ben identificadas para despois, a hora de facer o que as emendas, saber en que zona temos que botar. Vale, unha vez que a mostra está identificada, temos que facer a toma de mostras. Nos aquí xa temos a marquiña posta para saber onde están os 30 centímetros. E unha vez que a temos, tiramos para arriba. Por exemplo, aquí xa se pode identificar ben como temos un cambio de solo. Aquí temos un suelo seguramente que teña pois, un porcentaxe máis alto, materia orgánica, un suelo máis oscuro, mentres que na zona máis baixa pois, bueno, se ve que é un suelo con máis pobre en materia orgánica, típico suelo de aquí que chamamos con moito zarzo. Vale. Nos normalmente, pois, de cada zona collemos en 3-4 puntos diferentes, se bota todo o que na mesma bolsa e se manda a analizar.
Outro dos deberes que teñen que facer os viticultores pois, bueno, son facer as declaracións de colleita, son as declaracións de colleita que hai que facer todos os anos e que hai que presentar antes do 10 de decembro. Entón, bueno, nos no caso da nosa bodega, con Condes Lavarei, pois, bueno, lle facemos estes trámites aos nosos viticultores para axudalos, pois, bueno, que non teñen que presentalos individualmente, pero bueno, que é algo obligatorio para todos os viticultores, estean en cooperativa, estean ou lle venden a bodega, incluso si o elaboran eles mismos. Nada, o propio FOGA, que depende da Xunta, pois, bueno, xa lle manda a todos os viticultores un aviso, unha carta, cunha plantilla cos seus datos personais, na cal eles teñen que poñer a superficie que teñen cultivada, viñedo, pois, bueno, son variedades tintas, blancas, se están protegidas por DO, se non, e poñer, pois, bueno, que cantidade produciron, e que se fixo con esa produción, se vende a unha cooperativa, a unha bodega, se elaborou unha casa, pero bueno, o teñen que declarar, sea cal sea o destino, teñen que declarar. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Que Cambados é a Cidade Europea do Viño 2017 xa é unha realidade, pero agora o Concello traballa para dar forma ao seu proxecto. Un traballo no que queren contar cunha comisión organizativa na que estean representados todos os organismos públicos e privados que teñen algunha relación coas actividades propostas. Cambados comeza a dar forma á súa programación como Cidade Europea do Viño 2017. O edil de Enoturismo anunciou onte que a súa intención é crear unha comisión organizativa, recollendo a proposta que hai un tempo facía o Partido Popular. Para que este nomeamento de Cidade Europea do Viño teña maior alcance e maior relevancia nacional e internacional, será necesario a creación dunha comisión organizadora, con representación de organismos vinculadas ás actividades que están presentes no proxecto. Será un órgano consultivo no que estarán representados FECA, cada partido político da Corporación, Deputación, Xunta, Mancomunidade de Osalnés, Ruta do Viño Rías Baixas, Denominación de Orixe Rías Baixas, Capítulo Serenísimo e Zona Centro. Esta é a proposta inicial, pero queda aberta a posibles adhesións. A comisión estará presidida por José Ramón Abal. Esta comisión organizadora tendrá como obxectivo axilizar todos os trámites relacionados coa organización dos eventos e co desarrollo dos mesmos, e tamén será un instrumento útil para que de forma coordinada e organizada entre todos poidamos reunir todos os recursos necesarios para o éxito das actividades e do nomeamento de Cambados como Cidade Europea do Viño 2017. Da execución das actividades encargarase un grupo de traballo formado por técnicos do Concello. Polo de momento, Abal explicou que están solicitando reunións cos diferentes organismos públicos e privados que teñen algunha relación coas actividades. Dende a Concellería de Enoturismo e dende o Concello de Cambados entendemos que este premio debe ser interpretado e asimilado como un éxito colectivo de todo o pobo de Cambados, e como unha oportunidade e un momento histórico para a comarca do Salnés e tamén para toda Galicia. Polo tanto, debemos sentir, vivir e disfrutar esta oportunidade e este momento para, desta maneira, impulsar o sector vitivinícola e poñer en valor e impulsar tamén o turismo da nosa comarca. O programa, integrado por unhas 80 actividades aínda por concretar, comezará en xaneiro coa presenza en Fitur. As iniciativas clasifícanse nos ámbitos cultural, deportivo e gastronómico. Tamén incluirá asistencia a outras feiras turísticas internacionais. Podemos decir que xa a primeira que puxemos en marcha foi modificar o título da presentación que vamos a facer do Salnés na Feira de Turismo de Madrid, en Fitur. O título da presentación este ano vai ser Cambados Cidade Europea do Viño. A partir de aí vamos a traballar moi estreitamente. Xa falamos con algúns dos alcaldes que coincidimos en varios temas con turoperadores. A semana pasada falamos da importancia deste nomeamento. Todos os alcaldes coincidían en que se debe aproveitar non só para o Concello de Cambados, sino para toda a comarca, aproveitar esas sinerxias. O concelleiro de Cambados Pode anunciou este mércores que levará a proposta a pleno do vindeiro 24 de novembro para poder empezar a traballar.
Na ruta do Viño Rías Baixas están máis que satisfeitos coa acollida das súas actividades. A pasada fin de semana o organismo preparou un completo programa para conmemorar o Día Europeo do Enoturismo. As propostas comezaron o sábado con dúas actividades que foron un completo éxito. Empezamos el sábado con una actividad accesible, una asignatura que tenemos pendiente en la ruta y que queremos seguir trabajando. La idea es ofrecer, en este caso fue dirigido a la Fundación Down Compostela, que tuvieron la posibilidad de visitar y disfrutar de la jornada del sábado por la mañana, de una visita a una de nuestras bodegas, a Viña Cartín, en el que vieron un viñedo, pudieron disfrutar del proceso de elaboración y finalmente catar unos mostos. Por la tarde seguimos completando la actividad, combinando un poco ruta con vino y mar, ¿no? Que creemos que también combina a la perfección, con una cata en catamarán, impartida por el conocido ya sumiller Nacho Costoya. La verdad es que las plazas se agotaron en los primeros días de lanzamiento, con lo cual es una actividad muy demandada y que entendemos que hay que seguir repitiéndola a lo largo del año que viene. O colofón da programación chegou o domingo. Xa pola mañá arrincou no Salón José Peña de Cambados a quinta cata amateur da ruta do Viño Rías Baixas, unha iniciativa que afonda na idea do organismo de achegar o mundo do viño ao público xeral. Un poco para celebrar ese Día Europeo del Enoturismo, el domingo se hizo la quinta edición del concurso de cata amateur de la ruta del Vino Rías Baixas, donde más de 100 personas pudieron catar diferentes, casi 32 referencias de bodegas socias de la ruta del Vino Rías Baixas, una jornada completa, impartida en este caso por el sumiller David Barco, y con esas novedades que hemos incluido este año, con la posibilidad de acabar esa cata concurso, los participantes pudieron degustar conservas de Anfaco Cecopesca, ¿no? La idea es añadir o dar un valor añadido a estas actividades y cada año ofrecer actividades novedosas y más atractivas para el público. Pasado o Día Europeo do Enoturismo, a ruta xa pensa nas actividades do vindeiro ano. O 2017 chegará cun novo programa de propostas marcado pola súa filosofía, por en valor o enoturismo. Que estamos un poco cerrando el año y trabajando y buscando nuevas alternativas y actividades atractivas de cara al año que viene. Desde luego que con el nombramiento de Cambados como Ciudad Europea del Vino, del cual estamos muy orgullosos, la idea es trabajar de la mano del ayuntamiento, como hacemos con otros ayuntamientos adheridos, y poder realizar un programa completo de actividades atractivas en torno a esta ciudad, que desde luego este galardón nos posiciona como un referente a nivel europeo. La idea es seguir poniendo en valor el enoturismo, que con la idea de que combina con todo, con mar, con deporte, seguir intentando acercar a todos los consumidores, a los gallegos y a la gente que venga de fuera, a disfrutar de la ruta y a que paseen y disfruten de nuestros establecimientos asociados. Dende a ruta do Viño Rías Baixas son moi conscientes da importancia do recoñecemento que o pasado 4 de novembro conseguía Cambados en Portugal. Por iso traballarán do lado do Concello para axudar a dar forma a esa cidade europea do viño 2017. Un galardón, la verdad es que muy importante, con lo cual la ruta somos conscientes del peso que eso conlleva, y la idea desde la Junta Directiva, desde la Presidencia y tanto del ente gestor es apoyar enormemente al Ayuntamiento de Cambados en la creación de un programa especial en torno a ese día, porque desde luego que somos conscientes que este nombramiento no solo ayuda a Cambados, al Salnés, sino todo el territorio de la denominación de origen por la que estamos trabajando y luchando, con lo cual la idea es hacer algo especial en torno a este galardón. Abonou, señor cura, abonei meu Ramón. Caleu seu milagro. Abonei con Fertimón, abonei con Fertimón, abonei con Fertimón. Caleu seu milagro. Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí al Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide al Albariño Rías Baixas. Tempo agora para a sección das breves. A adega Martín Kodax conmemorou este Día Europeo do Enoturismo co primeiro dun ciclo de show cookings. Neste caso estivo dirixido pola chef Beatriz Sotelo do restaurante A Estación de Cambre, que preparou algúns dos seus pratos para maridalos con viños da adega cambadesa diante dos 40 asistentes. As seguintes citas serán con Yolanda León do restaurante Cocinandos e con Inés Abril de Maruja Limón.
A denominación de orixe Rías Baixas participou na Hong Kong International Wine and Spirits Fair, unha das citas máis importantes do sector. Ali contaron cun stand con 39 marcas de 21 adegas que non quixeron perder esta oportunidade para chegarse a importadores de diversos países asiáticos. De feito, foron moitos os que amosaron gran interese por estes caldos. Os propietarios de máquinas sulfatadoras de máis de 100 litros de capacidade e máis de 5 anos de antigüidade teñen que inscribilas nun rexistro oficial e levalas a revisar antes do 26 deste mes. Para os que se retrasen, o Concello de Cambados traerá unha empresa ao Pombal para revisar estes aparellos. Será o día 29 e funcionará con cita previa, que se pode solicitar no teléfono do Concello. Con este pequeno repaso de outros temas da actualidade, despedimos o Orixe e Calidade desta semana. Pero non se esquezan de que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.